Eu son socio da GAL porque hai 13 anos o que naquela altura era presidente da GAL me convidou a un xantar como estes que temos hoxe. Non puiden ir ese xantar porque xa tiña outros planos, mas sí que mantive o contacto con el e sí que, souben que existía a asociación, naquele momento non estaba tan claro, S'havia estat cultivant per Grècia i havia après que és tan important viatjar. I jo escoltava i deia, sí, clar. Son pare acumulava grans riqueses. Vaig dir, caram, en aquest cas anul·li, sisplau, la cervesa i posi'ns el becari. Li va semblar genial. Va fer un pet amb va mirar i va dir, vull viure com viuen els altres, vull fer les coses que fa la gent normal, vull dormir amb qui dormen els altres, ficar-me al llit amb gent normal com tu. I, assumint aquell paper, vaig dir, bé, veurem què s'hi pot fer. Vaig passejar-la pel mercat del barri, em va semblar un escenari adequat per començar. Vaig dir, d'acord, ara fes veure que no tens ni un duro. I va riure i va dir, quina gràcia, que boig estàs, ets molt divertit. Doncs, francament, maca, no em sembla que ningú estigui rient aquí. Ja t'ho has pensat que això de viure com... ¿Por qué ela é socia da GAL? Bom, por dúas ou tres razóns. A primeira por invexa, porque sempre sentí unha grande invexa deses pais que fan os fillos socios ou as fillas socias do Atlético de Bilbao ou do Celta ou algo así. E xa que tiña que pertencer por obriga a un clube, que é o clube do Estado, pois a pequena vinganza dixen, bom, pois antes de ser española neste caso, pois que sexa, que pertenza á lingua, non? Que me parece unha forma de identidade moito máis saudável, moito máis democrática. Calquer persoa de calquer ponto do mundo pode aprender outra lingua, non por nacer nun lugar es dunha ou doutra. E iso, antes de ser español, foi socio da GAL. Esperant la solució que s'emporti tanta por, no tu mai viuràs com viuen els altres. O máis novo de 4 irmáns falaban da GAL como algo lonsano. E lembro que no liceo o poeta e o xe amigo Xavier Soane escreveu no cuadro palabra con V e eu me sentín realmente ofendido porque no momento descubrín que, o sea, interpretei que escribía a portuguesa e eu sentín aquelo como algo pouco galego, teño que confesar. Teño un amigo que sempre decía que as cousas que acaban en istas son malísimas. Se os fixades os comunistas, as feministas, os electricistas. La solució que s'emporti tanta por, no tu mai viuràs com viuen els altres. Logo, co tempo, fun coñecendo xente e amigos entrañables como Manolo César, que me convidou, non? 2 anos máis tarde eu entraba en Filoloxía Hispánica na Coruña e comecei a relacionarme con xente como Fernando Corredoira e Carlos Parga e entón xa por vía primeiro intelectual e menos emocional e depois tamén emocional aderín inevitablemente á teoría integracionista. Eu fui a miña librería de referencia en Ourense, entón o libreiro díxome pega neste manual que se intitulaba Manual do Ñ para o NH. Ten aquí outro libro que se chama O Galego Imposible e a medida que máis lía, diga, oye, aquí alguén está a mentir e acho que non é o tolo este. La solució que s'emporti tanta por, no tu mai viuràs com viuen els altres. Estou moi sorprendido porque normalmente as organizacións son algo no que non te sintes a gosto. Eu non pensaba que xa máis teria que falar en público, isto é un punto negativo evidente que teria en conta na próxima foto. Eu non compraba
compraba Galias con 17, pero lín Pessoa con 15 e entendín as palabras, non digo que entender a poeta. Esperant la solució que s'emporti tanta por. No, tu mai viuràs com viuen els altres, ni patiràs com pateix. Por incumprimento dos principios fundamentais ou por corrupción. Porque deixase de perceber un ambiente de fraternidade entre os seus membros. Supoño que non ter cartos para pagar a suscripción anual. Se deixasen de poder convivir defensoras do acordo ortográfico con defensoras da norma GAL. Deixaría se cedese. Vull dormir amb gent normal com tu. Vull dormir amb gent normal com tu. Vull dormir amb gent normal. No me atrevo a llamarme reintegracionista porque aún no hablo gallego como tendría que hablar, pero sí que me considero defensora del reintegracionismo. Yo soy catalana y por lo tanto vengo de un lugar donde la lengua se defiende. Yo creo que la lengua es la parte más importante de una cultura y creo que el reintegracionismo es la única manera de defender la cultura gallega y de mantenerla viva, y por lo tanto creo que es la vía que hay que seguir. Y no soy socia de la GAL, pero el año que viene espero serlo. Amb gent normal com tu. Vull dormir amb gent normal com tu.